A Igrexa Parroquial de Ribeira encherase de música esta fin de semana cos concertos programados co gallo da festividade de Santa Icía. Dúas corais polifónicas que temos aquí no Concello de Ribeira, que son a Coral Polifónica Municipal e a Coral Polifónica do Mercantil, que teño pois a sorte de que me acompañan os seus directores, e eles despois desgranarán máis polo miúdo en que vai a consistir estes concertos. E, bueno, eu non teño máis que palabras de agradecemento para ambas corales por encher de cultura e de música este fin de semana. E tamén pois, me gustaría ter unha mención especial á UPA, nomeadamente ao seu cura don Alfonso Mera, que nos vai a deixar a igrexa para levar a cabo estes sendos concertos. A Coral Polifónica de Ribeira será encargada de abrir este ciclo venres cun repertorio exclusivo de música sacra. A primeira parte estará dedicada toda de cantos á Virxe e comenzaremos pois cas antífonas marianas do oficio anual. Son 4 antífonas, todas elas en canto gregoriano, con un Ave María tamén, para dar paso xa a unha peza do Renacimento, un Stabat Mater de Gabriel Nanino, e un homenaxe a don José Pérez Rajuán, sacerdote, que foi mestre da capela da Catedral de Santiago a mediados do século XX. Unha peza del Virgen Hermosa, titúlase. Rematado a parte da Virxe, a segunda parte terá xa un contido máis variado. Tomaralle o relevo a Coral Polifónica do Círculo Mercantil, que o sábado interpretará 6 pezas do máis variado, como Viento del Norte, Peregrino ou a Salve Rociera, que porá o broche de ouro. Vamos a interpretar Peixe Fresco, de Travieso Quelle, unha canción cántabra de los hermanos Agüero, Viento del Norte, El Peregrino de Jarrof, El Mar y Dios, que es una popular marinera de García Montoto, Yo quiero ser marinero, la versión coral de Alfredo Oliveira, e ao final vamos a cantar a Salve Rociera. Antes habemos de cantar unhas cousiñas durante a misa. O concerto do venres dará comezo ás 8 e o do sábado media hora máis tarde. A entrada será libre ata completar o aforo do templo.